A obra de humanización que o Concello de Vilagarcía estendeu á rúa Vázquez Leis de Vilaxoán está completamente parada. Tras case un ano dende o comezo da reforma, o proxecto está lonxe de chegar ao seu final. Farta desta situación, a veciñanza de Vilaxoán crea unha plataforma para exixir ao Concello que tome medidas. Pois esta denuncia que levamos máis dun ano coas obras, e agora pararon de todo, desde diciembre. Estamos collendo firmas e a ver que podemos facer para presionar, polo menos que nos abran a calle, para subir e baixar. A reforma tiña unha duración estimada de 3 meses, pero tras case un ano de obras, os traballos están parados. Foron alargando, parando, un pouco de burla hacia os veciños, porque un día viñan 2, outro día viñan 3, outro día non viña ningún, e chegou un momento que, hostia, que pasa aquí? Esta obra parece... A xente xa dicía, isto é o Escorial. É que, claro, agora parou que isto é de risa, de cachondeo. A rúa é unha das arterias principais de Vilaxoán, xa que une a igrexa, o supermercado e a farmacia co centro do pobo e o centro médico. A parálise está a causar numerosos problemas aos veciños. Os veciños, hai xente maior, moita xente maior aquí, aí sube e baixa unha calle que vai á iglesia, farmacia, para baixo está o médico. Esta non se pode pasar. Os somos moi afectados, porque xa vedes como está isto, e aparte, claro, hai xente maior que ten que ir á farmacia, xente que ten que ir á iglesia, a xente non, por aquí é un peligro, aí hai ferros, aí iso é un peligro, calquer día pasa un accidente. Isto o Concello ten que coller e botar isto para diante contra canto antes. A veciñanza denuncia o perigo que supón percorrer Vázquez Leis. Non, zonas valladas, ali hai moitos ferros que xa caíron persoas, na parte daquela que está sin... aí caíron persoas. A ver, está moi mal. A plataforma veciñal de Vilaxoán agarda que o Concello tome medidas para protexer os peóns e volver a abrir a rúa. Segundo os veciños, o alcalde comprometeuse a visitar Vázquez Leis a vindeira semana. Mentres tanto, é importante percorrer a rúa con moita precaución.